Rabella lamenta a posibilidade de que o Arousa Fútbol 7 poida abandonar Vilagarcía, aínda que sinalan que en ningún caso van a participar nunha poxa con outro concello pola permanencia da competición internacional alevín en Vilagarcía. Bueno, nos lamentamos que se vaya para outro concello veciño, non vamos a entrar en ninguna puxa ni ninguna disputa con un concello veciño. Lamentamos moitísimo que se vaya, como que calquera outro evento que se vaya de Vilagarcía, que son moitos cos que colaboramos e facemos directamente desde a Fundación de Deportes. Segundo Miro Serén, dende o Concello aumentouse a achega económica a este evento como a outros que se celebran na vila. Ademais, sinala que todos os recursos do Concello de Vilagarcía estiveron a súa disposición na pasada edición. O ano pasado, que puxemos a súa disposición de todos os servicios que demandaban do Concello de Vilagarcía, ademais como capital humano que houbo, creo que foi un escenario magnífico o Manuel Jiménez con unhas gradas supletorias de Fesdega, en fin, colaboramos de forma moi amplia como facemos con todos e como dixen antes, pois é unha mágoa que se marchen de Vilagarcía, pero bueno, tamén lamentamos que a oposición faga política destas. Miro Serén lamenta que a oposición faga política de cuestións como esta e fai unha pregunta ao aire. Por certo, gustaríame saber quen é a terceira persoa que fai de intermediario para que haxa unha reunión nas dependencias da Xunta de Galicia aquí en Pontevedra para establecer esta compraventa do torneo co Concello de Sanxenxo. En calqueira dos casos, dende o Concello afirman que a pelota está no tellado da organización, aínda que recoñecen que sería unha mágoa que abandonase Vilagarcía despois da traxectoria do evento deportivo na vila.